días. Bos días. E logo, para onde vai toda esta xente? Ímonos bañar ao regato de Portalaga. Non a creo. Non me parece de xente con roupa de meterse no regato. Ademais, hoxe, casi non leva auga. Ten razón. Nin temos roupa para ir ao regato, nin tampouco para ir ás patacas. E a roupa, bueno, non sei na ansia tampouco. E para aí. Só está aí alguna que ten o pelo azul. E logo vostede vai a auga. Si, vou a auga. Porque a fonte da aldea casi secou. E non leva sella. Non levo sella porque me é máis cómodo. E, ademais, a auga é para botala no vacío dos porcos. Mire, nós tamén vamos para o mesmo lado, podíamos acompañala. Pois si, agradézollelo, que non vou de moi boa gana soa. Pois imos logo toda esta xente, mal sea. Bos días. Bos días. E vamos ben por aquí para a Casa Grande da Graña. Van, imos nós tamén. Non quedará moi lonxe, porque por estas corredoiras, con estas pedras, e con este calzado e esta roupa fina, claro, aquí na aldea non entenden de finuras. Pero aquí nós vimoslle da Coruña, e aquilo lle outra cousa. Ai, como non viron, non entenden. Como na casa do vinculeiro non haxa mellor acomodo. Pazo non é, pero é a Casa Grande. Anda, filla, que logo habemos chegar. E ali ha de haber chan limpo e sin estas incomodidades. Esa casa é grande, esa propia para ti, Martiña, que te iso gustache moito. Pero, mamá, cando el veu nos ver para tratar casamento, dixo que era un pazo. Se non, damos volta. Porque eu, casar, para andar entre lama e esterco, Vostedes desfacémolo trato, mamá. Vostedes non saben, nos vimos a trazar o casamento desta miña filla Marta, que vai casar co vinculeiro da Casa Grande da Graña, e tamén a falar co crego a ver se bota xa as municións. Pois, vai para unha casa boa. A ver se o pilla na casa, porque corre diario cara ao monte ca escopeta. Ui, se xa falta a primeira, malo. Damos volta, mi madre. Anda, filla, que el dou a súa palabra. E malo será. Vamos con toda esta xente que nos leva. Bueno, vamos. Esperamos aquí, paramos aquí un poquillo. Esperamos aquí. Vayan pasando para lá, que ven mellor. Váyanse que entrar. Aí, moi ben. Buenos días, doña Manuela e doña Marta. Veño a que me mando ama recibilas como se merecen. Mamá, pero estes caseiros non son os que votamos nós do noso lugar o ano pasado. E agora están aquí co vinculeiro. Así que votos dos nosos bens e atópome con eles alá onde eu vou. Non era mala xente, Marta. Tiñanos moi ben gobernado o lugar cando o tiñamos con nós. E a los votar ben de e máis así has de encontrar todo moi ben amañado, todo moi gobernado. Estes caseiros non cumpriron como é debido. Ese ano pasado houve moita seca, non é problema noso. Que amañasen co que lles correspondía. Os caseiros, para que traballen e sexan agradecidos, teñen que pasar fame. Non fales así, Marta, que para nós houve chegounos ben. Eres pobres, de algo teñen que vivir, ou que queres que anden mortiños por aí de fama polas corredoiras. Ai, Martiña. Non se incomode, señora miña, cada estar ben servidos. Señorita, que eu por agora aínda son señorita. Martiña, de señorita quedache pouco. Pois, ti dis que teño sorte, pero non sei se chamarlle sorte, porque non creo que me acostumbre aquí na Graña. Mira, unha vez que chegues ali, empeces a mandar, ses, bueno, aplaudida por todos os criados e todo, has de sentir
no paraíso. Para iso terreno. Pois, logo temos que dicir que temos nova ama na casa grande. Ai, Bueno, pois, veñan por aquí que lles temos preparado uns bocados como señal de recibimento. Aquí teñen queixo e pan. O queixo feito por estas maus, que é moi rico. Yo amo, pois, alégrase de que veñan a velos. pero este queixo e este pan non serán do amo, Pacita. Non comezamos nada ben. Son dos da casa, feitos por estas maus, e é como se foran nosos. Así que o queixo é moi bon. Pois vaite percibindo que quen chos dan son os amos. Bueno, tampouco nos vamos poñer con esas minucias, que a estas alturas uns bo pinchiños entran ben no corpo, ou? Moitas gracias, Pacita, moitas gracias, agradecemos ben. Queren probar? Bueno, pois, Pacita, gracias, Pacita. Quen llos dá son os amos, non Pacita, Pacita. Bueno, dardanllos amos, pero se Pacita non nos fixera pouco, íbamos comer, tamén cho digo eu, Bueno, a dar nadie se volveu rico, Bueno, Pacita. eso é verdad, pero... Queren probar? pois acérquense por aquí Pois achéguense e aí. sírvanse. Rápido.